Chegados de Ribas de Sil, as cereixas e o aceite acapararon todas as miradas na Deputación durante a presentación da súa festa de Exaltación. Dous produtos únicos que entran polos ollos e conquistan polo sabor. O gusto, carnosidade e textura é totalmente diferente a outras comarcas. Eso mesmo ocorre no aceite. Miguel Ángel é un dos 6 produtores da zona que porán a venda na contorna da praia fluvial de San Clodio 2.000 kilos de cereixa e 300 litros de aceite, de novo co apoio provincial. De 500 hectáreas plantadas en Ribas de Sil dedicadas a este cultivo, creo que é importante, e o aceite, pois, algo similar que está collendo cada vez máis valor e máis produción. E nese sentido, pois, a Diputación ten que apoiar, como non, todo este tipo de eventos gastronómicos para dar a coñecer, pois, estes produtos tan autóctonos. Ademais destes produtos, un total de 30 stands ofrecerán mel, viño, pan, produtos da horta, licores ou artesanía. O feiral abrirá as súas portas este sábado con degustacións de cereixas, exposición de pinturas, fútbol e música. O domingo terá lugar o pregón a cargo do fotógrafo José Antonio Arias Parga e ao longo do día haberá demostracións de cantería, actuacións musicais e o espectáculo Radio Bule Bule. Todo para celebrar 17 anos dunha edición na que parece que o tempo acompañará. Vai haber un día estupendo, os 2 días de celebración da festa, polo cual invitamos a todo o mundo a que se pasen por Ribas do Sil. E descubran as maravillas desta zona do sur da provincia de Lugo, territorio de montañas do Courel, que vén de ser recoñecida como Xeoparque Mundial pola UNESCO.